Samara, saúdos a toda a audiencia de Dinamiza TV, dende o Pérez Bionte, onde seguimos levando a cabo moitos proxectos. Ola, Martiño, tes razón, no noso cole non paramos de traballar, pero se nos poñemos a contar aquí todas as cousas que facemos, non nos chegaría o programa. Pois claro, así que imos abreviar e contar só algunhas das moitas actividades que realizamos neste curso. Imos logo, empezamos con Vai unha historia. O alumnado de quinto fixe un documental sobre a mostra de Entroido de Vilardevós. Cada ano traballamos xunto con un grupo de coles de Lamas de Abade, un entroido tradicional de algunha zona de Galicia, e este ano foi os Chocalleiros de Vilardevós. Aí vai o vídeo. A orixe do Entroido. O Entroido é unha festa que ten unha orixe moi antiga E que se celebra en toda Europa. A súa orixe está nas celebracións das tarefas agrarias. É a chegada da primavera. Como se descifra cando é o Entroido en cada ano? Pois moi fácil. Para descifralo, tens que saber cando é A primeira lúa chea de marzo. Despois contas 40 días atrás. E xa sabes cando é este ano o Entroido. O Entroido de Vilardevós é unha tradición na que as persoas disfrazanse de chocalleiros. Os chocalleiros son persoaxes que levan gorros de diferentes temáticas, unhas máscaras cun mofletes moi colorados, unha gravata vermella e unhas cintas de cores nos ombreiros. Xa pasaron máis de 4 décadas desde que representaron e se disfrazaron por última vez. Ali hai unha batalla de cinza donde sai a figura do chocalleiro. A misión do chocalleiro era recorrer a localidade, Perseguindo os veciños en disfraz e empuxándoos ata a taberna máis cercana, para que os imitasen. a un viño como castigo. Os entroidos máis importantes que teñen lugar ao redor de Vilardevós son O Entroido de Verín, o Entroido de Laza e o Entroido de Xinzo de Limia. Que emocións ou sentimentos nos produce estar facendo este proxecto? Pois alegría e compañerismo. Que interesante este proxecto. Este ano celebramos a 11ª mostra. E cambiando de tema, Martiño, sabes que imos ver agora? Sorpréndeme. Pois imos ver como os nenos e nenas de quinto infantil investigan fenómenos extraños que acontecen no noso cole. Os contos de microcripta. Vemos que ocorre. ¡Ay, qué medo! ¿Qué es ese ruido? ¡Es un zombie! Imos a ver o que pasa. ¡Mamá, nariz! Casi morro de susto. Que valentes son estes pequenos. Sí, é moi probable que no futuro algunha queira ser detective. Interesante profesión. A continuación, o alumnado de sexto vai nos facer a presentación dun xogo tradicional no noso patio. Neste caso, será o xogo da chave. Prestade moita atención, a ver se sodes quen de aprender as regras. Atopámonos na porta traseira do noso colexio, onde se encontran as nosas zonas de xogo que desfrutamos no noso tempo de lecer. Unha delas é a que pon en valor os xogos da nosa terra, en a que podemos transmitir aos máis cativos o gusto polos xogos que se foron transmitindo de xeración en xeración. Son xogos que imos rotando e que temos acceso a eles cando desexamos. Por exemplo, a corda, os bolos celtas, as chapas, a buxaina E as chaves das que imos falar hoxe.
Este xogo tan coñecido en Galicia ten unha forma diferente dependendo da zona na que nos atopemos. En forma de lingua, se nos atopamos nas zonas de Coruña e de Santiago. Con forma de aspas, se nos atopamos en Ourense. Ou con forma de doble lingüeta vertical se nos atopamos en Ferrol. Nós quedamos aquí disfrutando. Agora despedímonos agardando que vos gustase unha das nosas zonas das que podemos gozar no recreo e animámosvos a que desfrutedes xogando. Que divertido, aínda que non parece moi doado. Xa o creo, a verdade é que durante este curso tivemos a oportunidade de recuperar e practicar moitos xogos tradicionais no noso patio. Iso fixo que os recreos foron aínda máis divertidos. Sí, é o meu momento favorito. E xa para rematar, Martiño, dentro da sección Cine en Galicia, imos ver a entrevista que o alumnado de cuarto lle fixo a Paloma Otero. A actriz do serio O Faro, encántame. Sí, foi moi amable vindo ao cole e concedéndonos esta entrevista. Aproveitamos para darlle as grazas a Paloma e vemos a súa charla con nosos compañeiros de cuarto. Hoxe temos con nós a actriz galega Paloma Otero. Moitos coñecémola pola súa participación na serie galega O Faro, pero non só traballa aquí, en Galicia ou España, senón que viaxou a varios países americanos facendo numerosas series e curtametraxes. Benvida, Paloma! Estas son as miñas compañeiras, Mara, Dana, Celeste e Gabriela, que che van a facer algunhas preguntas para coñecerte máis. Como empezaches a túa carreira como actriz? Pois eu comecei a estudiar interpretación aos 12 anos porque era moi tímida e tiña tantos problemas de timidez que apunteime a un curso de teatro para vencer os meus medos en Casa Hamlet na Coruña. E xa de máis maior, despois cando estudiei a carreira de comunicación audiovisual en Cataluña, apunteime no Instituto del Teatre allá en Cataluña. E ali seguín a formación como actriz e xa despois profesionalmente en Barcelona nunha escola acabei de formarme. Despois xa o que comecei a traballar nunha serie en Venezuela, nunha serie de época, estiven ali un ano traballando e volvín porque, bueno, despois de pasar por Los Ángeles, onde tamén estiven estudiando gracias a unha beca de estudos, estiven na serie O Faro un ano, ali como, bueno, protagonista dunha serie, e xa despois, a ver que fixen despois, despois fun a Madrid a vivir, e o que é moi importante para os actores e as actrices é que, máis alá do traballo, sempre esteamos entrenando o músculo creativo. Cantos anos levas traballando? Pois o primeiro proxecto profesional no que empecé a cobrar foi a serie de Venezuela, pero os anos anteriores, como eu comecei a formarme seriamente como actriz aos 21 anos, eses anos estiven traballando moitísimo, pero sen cobrar, porque os curtametraxes, as webseries, todo o que temos que facer as actrices cando comezamos, normalmente non pagan nada, pero tamén é traballo, e ten o seu valor. E despois iso, pois comecei aos 25 anos, agora teño 36, pois 11 anos, non? Se calculo ben. É moi difícil traballar de actriz? Sí, é bastante difícil porque somos moitas, somos moitos, non hai tantos papeles para todas as actrices que somos, é difícil, tes que pasar unha proba, tes que pasar un casting, ten que porse de acordo moita xente para darte o papel, non? Entón, sí, é complicado. Tiveches algunha mala experiencia facendo algunha escena ou cal foi o teu traballo máis duro? Uau! Pois en xeral paseino sempre moi ben, son moi feliz cando traballo como actriz, é algo que me sinto xenial, pero sí que tiven algunha experiencia no que, pois en concreto, unha vez un director, para conseguir unha emoción miña determinada,
tocoume unhas fibras un pouco sensibles e pasei un pouquiño mal. E nada, cando estiven en Venezuela, pois estaba nun país eu soa, cunha situación complicada no país, con un país onde hai violencia e situacións que non son nada fáciles de levar. E si, iso, sentíame soa. Que é o seguinte? De todos os traballos que participaches, cal foi o que máis te gustou? Ai, pois o que máis me gustou, a ver, moitos me gustaron todos, pero a verdade, cando fixen de colombiana nunha serie galega, que chamábase Método Criminal, era un personaxe que se chamaba Rosario, era unha colombiana moi divertida e moi mala, pasei moi genial, foi increíble, moi divertido. Gustache como vives? Pois mira, é algo que me plantexo cada día. Todos os días penso se compensa todo o esforzo. O esforzo é a renuncia a ter como unha estabilidade, non? Ter unha garantía de que vou poder facer a compra do supermercado tranquilamente, se vou poder pagar os meus gastos. Entón, sempre é un equilibrio moi difícil, de momento sí que me compensa. Onte, por exemplo, gravei un casting para un proxecto internacional, tamén en inglés, e sempre hai como esa ilusión de que xordan proxectos e que vaya ben, non? Que ir un pouco máis enganchando un proxecto con outro, pero sei que é un pouco unha lotería. Cando eras pequena, que querías ser de maior e que hobbies tiñas? Pois eu quería ser escritora. Sempre quixen escribir, precisamente como era tan tímida, escribindo non te ve ninguén, estás aí no teu mundo, teño moita imaginación, son unha persoa moi creativa, e moi, bueno, teño un punto disperso, entón eu quería ser escritora e pintora tamén, sempre me gustou moitísimo escribir. E nada, pois gracias a apuntarme á escola para vencer os medos e a ese curso de teatro, descubrín que quería ser actriz. E agora o que fago é escribir, actuar e pintar, e todo xunto. Cando vas pola rúa e alguén te recoñece, que che din ou que che preguntan? A verdade é que hai tempo que non me recoñecen. Parábame moito cando facía o Faro, sí que me paraban moito. E a verdade é que a xente era sempre moi amable, pois querían unha foto, querían un autógrafo. E eu lles dicía, pero para que queredes un autógrafo se non son ninguén, non? É como, ás veces, bueno, pois iso. Sinto que a profesión de actriz é un oficio máis e non somos diferentes a ninguén e bueno, é iso. Foi unha gozada escoitarte. Moitas grazas por compartires con nós este ratiño no que aprendimos moitas cousas. Que teñas, Paloma, moitos éxitos. Ata sempre. Moitísimas gracias, foi un placer estar aquí con vos, un privilexio absoluto. Marcho para casa feliz. Xa chegamos ao remate do programa de hoxe. Que pronto se pasa o tempo cando desfrutamos do que estamos facendo. Esperamos que vos gustara moito. Ata a próxima e pasade ben.